coa Asociación Galega de Axencias de Viaxes, con a Gabi, pois non diría paquete, vamos fomentar a través desta iniciativa pois estancias en aqueles concellos que estiveron a nivel 2. É certo que toda a provincia estuvo no momento nivel 2 a de Ourense, pero nos incendios nos que se producían, nos concellos nos que se produciron incendios son en toda Galicia 80 e, por desgracia, tamén están concentrados a maioría na provincia de Ourense. Creo que na Coruña e Pontevedra hai 4, pero quen se vai beneficiar, por desgracia, volvo a dicir, ojalá non houvese que facer este tipo de medidas, pois va de ser os que estades na provincia de Ourense. Aquí o que vamos facer é promover estancias e tamén pois algo de restauración. É difícil